A Asociación Española contra o Cancro anima a cidadanía a facer da loita contra esta enfermidade a súa bandeira. A entidade quere implicar a sociedade para seguir aumentando a supervivencia nestas patoloxías e para isto é fundamental a investigación. Queremos xerar, desde a Asociación Española contra o Cancro, un movimento social. Un movimento social onde se implica toda a sociedade para que nos apoyen para mellorar a supervivencia en cancro. Non? Eso consíguese, por sempre, a través da investigación. Para apoiar os estudos sobre o cancro, máis de 130 voluntarios da asociación participaron nesta xornada na súa tradicional recollida de donativos a pé de rúa. Pois hoxe, é unha actividade realmente moi tradicional, non? Porque xa levamos moitísimos anos facendo a cuestación, que é unha actividade de obtención de recursos para financiar todos os proxectos de investigación que temos en marcha e tamén todos os servicios gratuitos que damos a pacientes e familiares. Dende a asociación recordan que non todos os cancros investigan o suficiente, tampouco todos os pacientes acceden en equidade aos resultados destes estudos. A meta da asociación está clara, pretenden acadar o 70% de supervivencia no ano 2030, é dicir que 7 de cada 10 persoas con cancro sobrevivan á enfermidade. Investigar en cáncer é salvar vidas, eso hai que telo moi en conta sempre, cada día dos 365 días do ano. Este é un día onde se fai visible a aportación para poder investigar e curar. Con esta recollida de donativos, a Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra busca tamén seguir apoiando os pacientes que sofren esta enfermidade e os seus familiares. Cando empezas e cando te diga que tua nai ten un cáncer, pois claro, ao principio sempre é chocante, pero gracias á asociación que desde o principio se volcou con nós, desde psicología, axuda incluso de papéis, de cousas que tes que resolver a nivel logístico, de traballo. Só no ano 2021 a Asociación Pontevedresa realizou case 15.000 intervencións a pacientes con cancro e familiares de toda a provincia.